Ya vaya. No, pero es muy aburrido. Vámonos, José. No. Claro. Coruxas, sapos e bruxas, damos trasgos de años espíritos das nevoadas veigas, corvos, píntigas e meigas, feitizos das manciñeiras, camos as forzas do ar, da terra, mar e lume. A vos fago esta chamada. Si é verdade que tedes máis poder ca humana xente, e que agora facede cos espíritos dos amigos que están fora, participen con nós desta queimada. Boa noite e participemos todos dela. Deixa escorrer un pouco. A xente que teña, por suposto, unha taciña se arriba ali queimada, un café que... Face